Día 7 de agosto, durante a lectura do pregón das festas da Peregrina. Esta é a data escollida polo Comité de Empresa de Oficinas de ENCE para a súa nova movilización. Vamos a tener una primera movilización prevista, que es la de acudir al pregón de las fiestas de la Peregrina. Para nosotros no hay ningún motivo de celebración ni de fiestas. El objetivo de la movilización, el único objetivo de las movilizaciones es la permanencia de ENCE en Lourizán. Será a primeira de moitas. Os traballadores advirten que están a preparar un calendario de movilizacións contra a sentenza da Audiencia Nacional e agardan que esta vez sí sexa en conxunto con toda a plantilla, incluído o Comité de Fábrica presidido pola CIGA. Lo que queremos es que sea una movilización masiva, unida, consensuada y conjunta de todos los sectores y trabajadores afectados, con el único objetivo de luchar por la permanencia de ENCE en Lourizán. A movilización dos traballadores é, segundo o secretario de Organización de Comisións Obreiras, unha das respostas á anulación da prórroga. A outra ten que vir do lado social, coa constitución da Plataforma Galega de ENCE en Lourizán. Agardan poder formalizala en 3 semanas para comezar coa redacción do manifesto asinado por colectivos e institucións. Para que, unha vez que ese manifesto estea asinado, trasladarlo ao Tribunal Supremo. O Tribunal Supremo sea consciente da trascendencia que ten afectar ou non os recursos de casación e, se acepta o recurso de casación, resolverlo nun sentido ou noutro. O sindicato tamén ten como obxectivo celebrar unha manifestación multitudinaria o 8 de outubro, coincidindo co pronunciamento do Supremo sobre o recurso contra a sentenza da Audiencia Nacional. A seguinte semana a súa intención é volver mobilizarse, desta volta en Madrid.